benvidos a un novo programa de Controversia. Acompáñanos esta tarde. A verdad que temos unha mesa bastante interesante, porque vamos a empezar por a esquerda, por a casa. Estamos aquí en Carballiño, por Alfonso Medela, moi boas tardes. Hola, boas tardes. Charlie Domínguez, moi boas tardes. Menos izquierda que él, buenas tardes. Ahora entonces, a dereita de todo. José Antonio, vamos a decir así, pero ahora realmente Franco, que Franco, como todo o mundo coñece, verdad? Sí, Franco. Moitas gracias. Non porque está a dereita de todo. No, pero bueno, mira que curioso, non? Bueno, a cámara quedou revés, así que... O final... No, polo que dice, é Franco polo que dice. Sí, sincero, Franco de sincero. Claro que sí, de sincero. A veces, non siempre. Bueno, e Enrique Rúa. Emilio. Dito, visita ben está. Oye, aí non fallo, Aí non fallo, gracias. Nada, moitas gracias. Pois nada, temos, evidentemente, controversia, non é que haxa moitas, si hai distintas maneiras de ver, de sentir, máis que nada, porque a música, eu creo que nesa parte igual sí que estamos todos de acordo que é un sentimento, máis que algo, bueno, pois uns van para un lado, escoitan unha música, outros outra, pero bueno, sí, me gustaría coñecer, pois, para empezar, pois, por que elexides vos, digamos, o camiño nesa parte da música porque elexides. Eu creo que... Bueno, Alfonso, veña, xa que empezamos por ti. Penso que eu non collo camiño, que máis ben collo camiño a música e elixite a ti, porque, quero dicir, a música é toda universal e a min gustame todo tipo de música, non fiscalizo a nadie por o tipo de música que toca, nin por instrumento, nin siquera por, como fai moita xente, por nivel académico, non? Hai xente que incluso eu vin perder a moita xente as cualidades todas que tiña de espontaneidade tocando, etcétera, precisamente cando empezou a aprender un pouco o que era a linguaxe e o que era a nomenclatura do sistema pois musical. Entón, quero decir que teño visto tantas cousas que eu empecé como me decía antes Charlie, pois eu era pequeniño e ainda coincidimos en algún concerto no que Rock and Juana pois daba todo, aí era un grupo pois co que eu comecei e daquela pois podo dicir que sabía máis de grupos e de intérpretes que sei agora, porque agora foi un pouco co tema das redes sociais, de que non hai discos físicos, moitas veces nin te preocupas de saber quen toca, escoitas a canción, e daquela si tiña 1000 cintas de rock ou de dudá ou de country ou tal, sabía que canción viña despois, poñías tantas veces que xa sabía que canción viña despois, e hoxe, quero dicir que, e agora, pois eso non pasei dese tramo, nin de, digamos, desa faceta, porque xa non me gusta o rock and roll, pero foi unha época, sentime moi identificado, bueno, ainda me queda un pouco de tupe, me quede claro, igual xa non, pero quero che decir que é unha cousa que me encheu moitísimo, pero que despois pouquinho a pouco, sin darme conta, e non buscando unha evolución nin a forza, nin por ir a unha música máis elitista, nin moito menos, de feito estou dicindo que ninguna é máis que a outra. Eu toquei moita salsa, moito merengue, non me arrepinto, quero dicir, foi unha cousa que encima me aportou o estar nas orquestas de pachanga para, como lle chaman, digo, porque ten ese nombre, entre comillas, aí descubrín outro ritmo nos que eu podía investigar e mellorar, quero dicir, unha cousa leva a outra, e entón non che podo, máis que nada, casi te ven buscar a música a ti, porque aínda que elixas posiblemente o que te elixas o mellor non consigas facer nada deso, porque encima é música popular que non pertenece a mí. Pero a veces o que sea un profesional perdes o que seas amateur. É dicir, cando estás metido moito na música deixas de escoitar grupos como se foras como se si non estiveses tocando, digamos, claro, pero non estás disfrutando cando non eres unha persona que estés tocando profesional, enteras, te sigues buscando e indagando, o sea, non é patrimonio de 15 anos que estés indagando en todas as cousas, patrimonio da xente que teña paixón pola música. Entonces tú de repente entras nunha profesionalidade e dices, teño moito que ensayar, teño moito que non sei que, isto xa, escoitei algo na radio, algo que me dice alguén, pero que non hai aquela vehemencia e interés por estar ca música que lle gusta a un ou que disfrute. Bueno, penso que o interese é o mesmo, pero é distinto, non? Eu recordo que cando mellor o pasei, por exemplo, na música... Home, estabas falando de mil cassettes, por exemplo. No, claro, pero quero agora,
No, bueno, pero quero decir que non estou comparando, a mellor podes ter 1000 casetes e podes ter 60 discos ben escoitados e che aportan o mínimo, non estamos hablando neste caso a cantidad non dá a calidad. Xa, pero non me refería a iso, daba outro sentido. Sí, pero bueno, quero decir que cando ti te dedicas profesionalmente, pois a exemplo no caso de meu, é dicir, eu escoito discos para sacar os solos ou interpretar o que pasa aí, escoito discos por pleno disfrute que non teñen nada que ver co que estou eu, coa linguaxe que estou intentando manexar, é dicir que hai un abanico de posibilidades que non é todo o día escuchar todo técnico para ti mellorar solamente técnicamente, a técnica é un medio, pero eu, por exemplo, disfruto moitísimo ainda pois tocando un boogie-boogie, quero decir... Pero digo, reférome a gustar, é dicir, biografías que eu conozco de cantantes ou grupos e tal, fan referencia a iso. Sí, escoiteino no coche, cando iban ao aeropuerto, non sei que, pero cando realmente eras un desconocido, ías e comprabas, compartías cos colegas, disfrutar, marchabas para casa porque acababas de comprar un cassette ou un disco e tiñas que ir a escoitalo e a disfrutar deso. E despois, claro, facías unha labor de proselitismo, escoita isto que é unha maravilla e tal. Agora, como profesional, digo, pois estás máis a outras cousas. Eu penso que non, que te equivocas, bueno, non? Pues Que ganas tú. Non se pode personalizar e despois, quere dicir, eu chego a casa e escoito a música co mesmo cariño e coa mesma mente aberta que antes. O único que escoitas distinto tipo de música e sobre todo noutro formato. Os tempos cambiaron e entonces hoxe tamén, se saber valorar todo o que dá, por exemplo, o YouTube, quer dicir, hai cousas malas e cousas buenas que podemos todos discrepar, pero que vai che enlazando con artistas que ti non podrías chegar a eles nin compartindo toda a vida con todos os amigos todos os discos, porque iso é a nivel mundial, quero dicir. Entonces, bueno, hai cousas boas, hai cousas malas. Eu que sí que digo que cando mellor o pasei foi precisamente cando non era profesional, non cando non vivía deso, porque ahora, pois, os concertos tes un tipo de presión, pero mesmo che pasará a ti sin chamarlle jazz, quero dicir, pois ti, quero dicir, a xente que vai ao teu espectáculo esperan que des o mellor de ti, antes, pois, eu penso que a xente ti erades como unha espiña, porque quero dicir, non se esperaba nada, se esperaba pasalo ben. Ahora, pois, hai uns cachés, hai un nombre, hai un currículum, hai, quero dicir, o que negue eso, pois, entonces é que o que está todo non ten ninguna responsabilidade a ir a de tocar, eso é como un que vai traballar e ten un currículum extensísimo e dalle igual facelo ben que mal, ese tipo profesional non se lle pode chamar, ou ten unha cara dura que nin Dios, que pasa moito, ou quedámonos en... Eu diría que, eu ao respecto diría que a xente, o mesmo músico, cando non tes formación académica de ningún tipo, tes como máis liberdade a hora de escoitar. Sí. A pouco que estés metido, xa non digo profesionalmente, sino que teñas un bagaje de estudiar, involuntariamente, cando estás escoitando música non escoitas igual, xa estás valorando, xa entra unha visión máis técnica, non? Exacto, e iso moitas veces é malo, non é que sexa malo en sí, pero si é malo a hora de que non te permite ser tan aberto de mente como o que simplemente pon un disco e o disfruta, non lle pidas máis porque non, a máis lle dá igual, isto me encanta, escoito, dame igual, non, mira que aquí é co tempo a mí que importa un pito, para mí está genial, eu disfruto dil. Eso, o músico, igual, non é que non o disfrute, pero ponlle máis, estalle poñendo máis o punto aí. Sí, pero bueno, no que ti dis tamén, tes razón, porque non xa podo quitar, pero penso que, vamos a ver, aquí parece que estou hablando de academicismo e que vos son músicos da calle, que eu toco de todo. Vale para todo. Estás falando demasiado, non academicismo demasiado. Fixen clásico, por exemplo, e fixen jazz, e disfruto tanto de poñer, por exemplo, Bach, ou de analizalo, como de analizar un solo de Miles Davis, digamos, non? Pero tú tes unha formación profesional, estás analizando un tema, pero por eso non analizando, precisamente iba aí para picar un pouco o asunto. Pero despois, eu, a madurez que che pode dar e a que intento conseguir é cando tocar da forma máis natural e coas ideas miñas. É dicir, non repetir, ou aínda que máis
impregnado da linguaxe dos demais, porque, quero dicir, si Mozart non se impregna do que foi Bach, mal podemos ter Beethoven, e iso é unha cadena, quero dicir, Beethoven xa casi contemporáneo, pero quero dicir que a evolución trátase tamén un pouco de escoitar o de atrás, a música non surge da nada, de repente aparece aquí un tipo que se chama Rachmaninoff e non estudiou Bach, non, todo ten unha evolución, iso non quere dicir que a ti a imites, pero sí que igual que como nenos, como no proceso a nivel humano, temos que ir por diferentes etapas copiando hasta que ti te soltas e despois xa nos ves aquí que cada un temos unha pinta e cada un unha forma de pensar, gracias a Dios que somos así, pois o mismo pasa na música, entón o que hai que soltar é ese lastre por fin, e entón é o que te vai facendo madurar, cando estás simplemente pensando en evolucionar en datos, en técnica, pois o que faz é repetir cousas que nin a ti te enche, nin che saen ben, nin din nada, cando empezas a soltar un pouquiño eso é cando realmente te quedas contento nun concerto, mellor, pois dando 3 notas pero que son túas e non dando 16 que eran copiadas dun patrón de outro ou tal. Entón, eso é unha madurez que hai que pasar paulatinamente e saber chegar a ela, non é unha loita de todos. E despois xa o máis difícil é sonar a un mismo. Por exemplo, no caso meu, que te digan este tipo, el, non fai falta que me poñas o nombre do tipo no disco porque sei no que é. Chamas estilo. Claro, pois eso non, quero dicir que esa evolución toda hai que valorala. Eu, por que me metí en isto? Evidentemente por las copas de bate, por las tías, por eso me metí. E ao final nada, non? Aí, anotado origen. Bueno, por lo menos deu resultado, a música xa sabemos que sí, pero o resto. No, metíme isto porque a miña vida de 12 anos sempre o epicentro foi a música, en todas as súas facetas, en todas. Primeiro como ouvinte, de escoitar e disfrutar con esa música, e de feito sempre intentei vestirme de música e de cultura, sempre a miña filosofía, nin de roupa, nin de marcas, nin de coches. E entonces, bueno, despois surdiu que formei os Suaves, entonces tuvo a trayectoria que tuveron os Suaves, pero tamén tuven con meus amigos un pub, tamén escribín no periódico na rexión durante 2 anos un artigo semanal de música, tamén tuve unha tenda de discos, quero dicir, todo o que envolvía a música e estuve sempre impregnado, e seguirei, evidentemente, é algo que é consustancial ao meu ser, non? Entonces, iniciéme por eso. Despois me lo tuve que currar, porque claro, hay que currárselo, no es solo ser guaperas y acordado en la barra para que se te acerque. No, te lo tienes que currar. Máis cousa, non? Claro. A ver que nos conta Emilio, entón. Pois, bueno, eu a verdad que tamén, como dixete, eu empecé moi noviño tamén, a verdad que ao final a música, como dicía Alfonso, pois, eu creo que é un valor, non, que temos na humanidade, e que moitas veces non caímos no importante que eu creo que a música vai máis alá do que nos pensamos, e podemos incluso chegar a sentir. Eu creo que é un valor que ou tes ou non o tes, algo que che prendado, como dicías ti. Que pasa? Que a medida que vamos crecendo, pois vamos perdendo hasta o neno que temos dentro. Eu sempre vin así. Si mantes esa inocencia, eu creo que sempre mantendrás na música esa non sei, como esa luz que debe estar sempre aí. Eso implica tamén, pois a veces non saber si buscas a un artista porque che gusta ou porque queres buscar algo del ou porque comparas contigo ou con outros ou por moitas cousas, non? É moi difícil saber como realmente un pode, digamos, impregnarse dos demais, que ao final sempre queda algo dos demais, non? Porque cando escutas música, evidentemente, sempre vas a coller dos que escuitaches, pero sí que algo que na música, cando naces, está aí. Eu, por exemplo, eu falo por mí, no meu caso, a min que me deu a música foi meu pai, eu criei-me nunha familia de músicos, claro, e meus irmáns maiores, eu máis pequeno, montamos unha orquesta, eu tiña 7 anos, o meu pai coinos a todos, a todos nos enseñou música, dunha maneira moi diferente, aínda que despois, cada un fomos ao conservatorio, depois salimos do conservatorio, eu vin un pouco ese tránsito de pasar da música enseñada na casa, a música aprendida no conservatorio, a fuxir do conservatorio, porque eu para mí non era o... Eu, nese sentido, aprendí música así. Claro, despois o resto das miñas formas de compor, eu sempre escuitei moita música, pero nunca me deixei levar por uns nin por outros, ao final. Sempre tratei un pouco de escuitar e interiorizar o que había dentro. Eu creo que é moi importante aprender a escoitarse, sobre todo interiormente, que aí é onde radica, creo que a música está aí. Eso é así. Pasa que, bueno, evidentemente estamos influídos por moitas cousas no mundo que son as que nos levan dunha maneira ou doutra pois a comparar, a querer, incluso a veces parecerte, pero bueno, eu creo que é inevitable, non? Pero hai que ter un pouco tamén de como, non sei, un pouco de visión e dicir, pois tamén tienes que afastarme un pouco de eso,
para sacar, intentar facer o que eu necesito, non? Aí está un pouco xa a música personal de cada un. Que a veces tamén hai, que creo eu. Claro, eu penso que non podes perder a frescura, non? E iso é unha loita miña. De feito, pois, bueno, eu estou tocando todos os xoves no latino e podo decir que 80% do repertorio cambio sempre. Pero porque preparo os temas, non as improvisacións. As improvisacións, quero dicir, como son improvisacións, pero eso tamén teño que dicir que non suele pasar moito, e a mí nótaseme, porque fago cousas que temo dito xente que ves que estou arriesgando, e claro, pero entonces eu sei que toco peor para gravar un disco que no directo, porque no directo dou no todo e non me importa se quedan notas atrás, quero dicir, trato de que queden as menos fora do tiesto, pero quero dicir que dou no todo e iso chama moito a atención, que non vexan a un tipo encorsetado intentando facer o solo de tal maneira e tal, e esa é a miña forma de ser, e aí eu estou como pez no auga, digamos, porque eu son así natural, son visceral, son un tipo que vai de frente, moita xente digo, pero non fai, pero iso todo reflexase tocando, quer dizer, ao fin e ao cabo, cada un cando toca é tal cual como é, si é sincero na vida, vai ser sincero tocando, e despois tamén ten moito que ver no instrumento, bueno, pero sin embargo, cando encenden a luz de grabación xa bloqueo, xa empezo a pensar de forma académica, entonces eso é tamén unha cuestión o mismo, de madurez, non é o mismo cando grabas solo 3 traballos teus, ou o que sei, ou 4 ou 5, que se levara grabado 200 traballos, restaría a importancia, xa sería outra vez como subir o escenario, quer dizer, eu se teño 170 fechas no ano, pois está claro que habrá días malos, habrá días mellores, habrá días que xeneras tensión sin darte conta, outros días que pensabas que ibas a estar nervioso de repente estás solto e viceversa, pero eso, quero dicir, ao final toco natural porque levo moito repetido facer eso. E entonces faltame o mellor repetir nuestras facetas, pois é igual que se vas á televisión e tes un directo, pois posiblemente non toques tan natural como estás tocando nos directos en realidad, porque non o mamas todos os días. Entonces, pero quero sempre chegar a ese punto de frescura do que ti falas, e iso é un pouco o camiño que quero conseguir, non? Eu creo que é importante conservalo, e sobre todo eu pensome que a música, eu tal como a veixo, pois para mí é unha gran verdade. Se tú tes unha persona verdadeira, a tua música será de verdade. Estamos nun mundo que eu tamén considero que hai moita mentira, evidentemente, e todo o mundo realmente ao final non sabe se busca ser músico ou busca fama ou éxito ou que lle digan que bo eres, non? A veces teñes que dicir todo o contrario para darte conta onde están os teus erros, pero eu creo que a música é unha verdade, se tú eres verdadeiro, a salir. Non, se co que diste de que che teñen... Ahora quero saber por que Franco entrou na música sin moito interés. Falta de él. Se me mintiu ou non. A saber. Non sei. Eu me parece que xa tamén nacín con eso. Na miña casa non eran músicos, non había músicos, pero sí que me contan que xa cando estaba na guardería xa recordábamos as guitarras de cartón e íbamos co casete facendo playback para que nos deran unhas chocolatinas, non era por as chocolatinas. A ver se eso foi o origen. Non, pero bueno, xa desde que eu recordo na miña casa, eu iba a casa de outras chavalas maiores que vivían cerca de min e eran como, de alguma maneira, profesores meus, eu absorbía todo aquilo, empapábame daquilo, daquelas vivía en Alemania, e escoitabas unha música nos primeiros 70 bastante distinto do que se oía en España. E eu ali papaba pues todo aquilo que había desa época, toda aquela música toda aquela música de finales dos 60, principios dos 70, eu absorbía como unha esponxa, era o do momento. Cando veñen para aquí, veña con aqueles pósters de Kiss, me dicen, que carallo, este rapaz, o alemán este, do collo... No, bueno, quero dicir, pero eu non, origen non o sei, sempre me gustou, quizá demasiado, quero dicir, a un punto moi exagerado. Logo faltoume a, como se di, faltoume a constancia ou a disciplina, faltoume a disciplina para facer algo serio, entre comillas, porque todo o que fixen como amateur totalmente e por diversión, eu diría que é unha parte, a mitad ou máis da miña vida, dos intereses da miña vida, do que a mí me interesa. A música, diría que é o que máis. Sin maior pretensión, porque despois prácticamente nunca estudiei. Bueno, logo estuvo aí
a finales dos 80, a principios dos 90, cando foi con Lusquiños ali o taller de música. Sí, bueno, aquelo foi unha pequena revolta ali na cidade onde salían todos os cus inquietos da música, que logo outros seguiron, outros non fixeron nada, ou non fixeron máis, ou bueno, que fora. Pero aquilo foron uns anos moi interesantes. Eso foi unha idea do Concello que evidentemente ten que potenciar a cultura, é dicir, a Constitución dice que ten que aportar tanto o goberno como as autonomías como o goberno local un presupuesto exclusivamente non para meternos que se retiran ou para meter en outras cousas, son carreteras, está para a cultura. Cultura, estou me referindo de maneira xenérica. Entonces, de repente, o Concello trouxo unha persona preparada como Lusquiños, con un estudio de grabación, evidentemente, o que había, que era unha maravilla para moitos, e era estupendo. Eu teño grabacións de grupos na casa, guardados, desa época de Lusquiños. Traballaba na radio, entón pedíalle información para pôr os grupos da radio, pedíalle información. Te exijo que me des, porque te arranco la cabeza. De unha maneira moi comedida, non? E iso foi unha idea do Concello, que despois se perdeu. Posiblemente por o mellor queren que a xente non sea culta ou non teña cultura de ningún tipo. Como vedes a cultura? Como vedes que a cultura non a vosa, evidentemente non é... En general, como vedes agora que está o cambio? Pois eu creo que para min non hai cultura. Non hai nada. O que vai a ser que as novas generacións xa nazcan cun móvil de man, non unha man. O móvil está integrado como man. Está devaluada. Claro, entonces xa non hai nin relación social, non hai o que, non sei, non son un nostálgico. Mira que disco, mira isto, oye, vai a ver aquela película que cojonuda, vai a ver IAS, mira, obra de teatro, mira, vamos a un concerto non sei onde, compra este libro que é unha pasada, que te ríes muchísimo e tal. E tú mercabas eso. Oxe non, está todo feito. Hasta unha palabra que non entendas, vas ao móvil e xa che dá explicación. Xa che dice que quere dicir esa palabra. Cando antes tiña que costar. Oxe nadie sabe... Por eso está... 8x7, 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 8x7... Claro, esa rolla. 113, aquí na falla, que tampouco internet ten razón en todo o que dice, porque te explica barbaridade. Pero 113, eso está. Entón, ese cerebro vaise achicando de tal maneira, a ver, facendo cativo, porque non ten ningún tipo de ejercicio. E non tes esa relación social. E a cultura, evidentemente, gánase desa maneira. Tú é o que estaba falando antes. A min gáname as cancións. É igual de que estilo. Claro. Eu sempre estou receptivo a algo que me guste. De repente se é unha canción do que sexa que me gusta, de quen é, e consigo, ou intento conseguirla se podo. Pero sempre estou receptivo e é igual o estilo. Hai outras cousas que intentei non moito, fixen moito esforzo e que non me gustan, pero non o podo evitar. Moitos estilos musicais. Pero dito isto, despois tamén non xuzgo cando vou escoitar un concerto. Eu non estou xuzgando, equivocouse. Cuidadito, mira, te parece que non sei, como desafina, pero tú vas a un concierto ou que vas a fiscalizarlo. Entonces, claro que hai, se arriesga no directo. Eu non quero máquinas que non fallen nunca. Mellor que non fallen, pero se falla non pasa nada, non lle marco mosca. Gústame o concerto en global. E a veces téndese un pouco eso, que era o que falaba eu, de como ouvinte, como seguidor de música que compras, que mercas e disfrutas, non ten nada que ver de unha maneira profesional, porque tú estás, claro, pasa un estudio, unha cousa, dunha obra, e tal, e todo tamén cousas que che van creando o teu estilo, unha forma de ser, como escritor, lee outros autores e de repente desenrola o seu, a súa forma de escribir. Pero eu refírome non ao prazer de escoitar música. Eu vou a garitos que me sorprenden, eu vou, oye, de quen é isto? Porque me chama a atención mentre estou falando na conversación. Con respecto á cultura, pois eu penso eso, penso que vamos para atrás, vamos absolutamente para atrás. Evidentemente estamos falando, claro, de 7.000 millóns de personas, e que claro, a música, por exemplo, é un universo único, o lenguaxe universal. Porque eu escoito a CDC con xaponoide ao meu lado nun concerto, estamos dando así a cabeza. É o mesmo, exacto.
nin os idiomas, nin a gastronomía, nada. Solo é a música. E o único, non me refero solo a CDC, en todos os estilos, música clásica, o que sei. Ese é a comunicación universal. Ese, para todo o mundo, para todo o planeta. O resto non. Estáse tamén, estáse perdendo nese sentido. Por qué? Por saturación. Estou falando demasiado corto xa. ahora, No. tranquilo. Por saturación de cousas. Vas con isto. Primer tema. Tes 1 millón de cancións que xa podes empezar antes de nacer, empezar a escoitalos, porque vas morrer e non os escoitas todos. Conclusión, estribillo solo, siguiente, estribillo solo, e a parte final dos 8 minutos restantes, que é 1 millón da canción, non as escoitas. Claro. Porque tes todas as como... Non foi a tecnoloxía. O desastre peor que tuvo a humanidade foi o mando a distancia. Porque eu antes tiña que darlle a volta ao disco. Tiña que levantarme, entón escutaba hasta o peor tema da cara. A merda e tal. Que terminaba e daba a volta. Agora tes mando a distancia, 12 compases dunha canción, 24 da outra, e outra. Sí, xa non esta oportunidade. Claro, e iso non é unha forma de disfrutar da música, penso eu. Eu tampouco teño que ter razón, pero que me escoiten e xa está. A ver que din agora. Pero eu que, vamos, o que eu sinto nesas Sí, eu creo que cousas. aí- Con respecto, xa te contestei, a pregunta da cultura, a cultura musical, evidentemente, cada vez peor. E que de eso falábamos antes de comenzar respecto á cultura, por eso eu creo que era unha Había unha pregunta saturación, é o importante. que comentabas ti. Bueno, personalmente, cando me pasa, que suele pasar, non sei se a vos vos pasa ou... Pero na maior parte das veces, cando lle das un discoteo a outro músico, nunca o escoito. É dicir, queda na... No, eu escoito, E eu, por exemplo, ao mellor, aínda sabendo que non me vai gustar o que fai, porque ás veces xa o sei... No, a veces digo antemao. yo tamén, a veces digo. No, é que eu... A min vou tocar a min o que me fastidia preguntarlle... por teléfono e dicirlle o que penso. Claro, non, é que a min... Porque pouco vou sacar a bailar. Por lo tanto, digo yo que penso. Claro, pero quero dicir que a maior parte, a maior parte dos músicos temos ou teñen a tendencia a non escoitar os traballos da xente que conocen, aínda que sepan que a xente quero dicir que é un gran artista, simplemente porque lle quitas valor porque como conoces ou tocaches con il ou tal, e entón eu, por exemplo, eso é unha cousa que me fastidia moitísimo, porque a min teñeme pasado discos que sei de antemao que van ser bons, por lo menos as expectativas que se generan son para eso, e ao revés, polo menos escoito 6 veces, aínda que na primeira vez ou na segunda non lle tope chicha, algo lle vou tocar, algo lle vou topar, e sobre todo tamén, pois o que di un pouco Charlie, para que se a mí me pregunta, polo menos, se lle son sincero, pero con criterio, e escoitei o disco, polo menos ten un valor que el me haxa dado a min o disco, e que eu tamén sea músico e seu amigo. Da outra maneira, é un desprecio absoluto, que ti nin siquiera lle abrises o plástico, porque simplemente conoces a persona. E iso tamén, quero dicir, que non é só criticar a parte de fora, digamos que parece que todo está en contra da cultura e dos músicos, pero nós mesmos somos algo cafres nese sentido de valorar o que temos aquí. Entón, se nós mesmos non valoramos o que temos aquí como outro profesional que está ao cargo noso, como pretendemos que nos valoren fora? Se mitad das veces estamos nós botando pedras contra o noso tellado. Home, debes escoitar, despois se unha cousa non che gusta non ten por que No, se xa de pero aquí por lo menos ten non un te... criterio para Sí, decir, me claro, gustou, claro, o vin este, claro, non é unha sí, cousa sí, que me no, hincha, sí, este tema gustou gusta, tema tal, tres, esto, despois tal, os claro, outros non claro, perdían un pouco claro, o hilo conductor do claro, disco, claro, ou non era no estilo que tal. Eso penso que ten moito que ver co dito de sempre de que Profeta ninguén- na súa terra. Exactamente, de que ninguén é profeta na súa terra. Que ven un pouco a fío deso, de que a vecindade, a proximidade, resta interés. Claro, Sí, hai unha... Sí, un moitas absurdo, veces sí. é un absurdo. O mellor prefieres aquelo da lá, do outro lado, do outro país ou de outra ciudad, daslle ao mellor máis valor, ou en principio porlle máis orella. A ver isto que tal. O outro como está aí. Manolo. Xa o escoitaré. Pero Debería. debes de escoitar Debería. para poder falar con criterio. É dicir, se eu digo ahora un autor, que hai moitos que non me gustan ou cantantes, digo por qué. Porque polo menos escoitei unha vez ou unha e media. Correcto. Claro. Entón eu digo, porque mira, non podo contigo. Ahora, que te vaya bonito.
pero non podo. Sí, pero digo, non podes obligar. esa forma general que temos, que ten a xente de actuar. Oh, non te gusta. Non é correcta, no, pero soy un moi pouco claro, foi que así. queres, tiño oído de artillero e non me gusta, que queres que se faga, o sea, lo siento. Entonces, chegas un momento que esas cosas non teñen que ser algo obligatorio, que che non, hai cosas que che gustan, que non. Eu tuve moitas broncas falando de outra cousa porque non me gustaba e sigue sin gustar, pareceme. Bueno. Deleznable, Titanic, la versión esta del DiCaprio. Non hai por onde pillar. Ah, non te gusta. Pois non me gusta. Unha bronca, pero entre cuatro, comíanme. Non me gusta, lo siento, tengo alteración en el neocortes, que non me gusta ese tipo de películas, ou esa película en concreto. E entonces na música igual. Que ocurre? Creo, o formato físico acabouse. Tú podes dar un disco, eu teño discos teus, escoitados, e non son santo da época, gustaban algunhas cousas, pero non todo, moitas veces falamos disso. E teño, escoito, pero antes tiñas ese soporte físico, que ainda lle prestabas máis atención. Volvemos ao de antes, hoxe estás ao borde dun clic de cualquier cousa, non terminas as frases, sabes? Non teñes, non verbalizas ben o que pensas, porque che leva que te fai todo unha máquina. Bueno, entón non ten esa costumbre. E iso moi ben, trasládase para... Ahora vou entrar eu, vou dar o seu, vamos a cortar eu, porque claro, se non hai maneira. Con unha nota tamén vas un tema. Vamos a cortar, vamos a facer unha pequeniña pausa, porque tamén é obligatorio, as máquinas tamén mandan. Veña. Volvemos agora.